Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos activar o corpo, movernos con sentidiño e sentirnos mellor. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, eu moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, ben, bons días. Eu ben, Ahora todos me preguntades todos os días. Así me gusta. Xa te vemos, pero xa todo. Pois os xogos de antes eran moito tempo aire libre, moito tempo correndo, moito tempo ao sol, moito tempo así. Sí, antes non había tanta, había algo de PlayStation e tal, que eu nunca fui moito deso, pero sí que che viñan timbrar a casa para xogar, para dar unha volta, para ir á piscina, para facer máis cousiñas. E vamos a ver como voy a articular, ao ladiño, a outro, ca cabeza. Contamos unha cousa, Que pasou? que onte fun polo super facer un tour. Porque andiven mirando as clases de pan que había, Arriba e abaixo, sí. as clases de leite, as clases de todo, e dixen, ai, Dios mío. Estabas aburrida? Non, pero dixen eu, antes... se Ombreiros... Agora, como hai tanta alerxia e tanto Ai, sí. intolerancia, hai moita xente que non pode... Iso é algo que me preguntaba eu. É problemático. Como facían antes, cando non había todas estas cousas que hai agora? Porque todo o mundo comía de todo. Claro, do trapalladas. Iba dicilo, A ver, cambio... Non, a ver, que a xente que o sofre, pois, joder, pois bastante ten, non? Pero... é que parece que ahora cada día sae unha cousa nova e... A ver. E antes eu non sei como facían, entón. Antes o leite era leite, Xa. o pan era pan. As abariñas ahora están todas procesadas. Entón, eso, Man na claro... cintura... E antes estaban máis inmunizados tamén, porque... Bueno, eu penso que máis Sí. o que nos meten na... Tamén. Sí, eu o que penso é que o tema toda a alimentación, Home, todo claro. ben no que comemos. Antes a leite era do día, era do día. Bueno, O sea, ao día siguiente e ahora pode ser do día, do Mercadona, do Cambiamos. Fai, todo o que No, sea. ahora pode ser de 5 meses, de 6 ou do que faga falta, son a leite. Claro, mira, quitan ya nata. Despois que fan ca nata que lle quitan galletas de nata desnatadas. Claro, Vos sodes intolerantes a alguna cousa? Eu sí. que o saiba non. de Xuntamos comer. pernas... De comer, dis, ou... Sí, de comer. Sí, o gluten e a lactosa, máis o gluten que a lactosa, pero cando non tomo lactosa síntome mellor. E se tomo gluten outro día, a Noemi está presente aquí, cando nos trouxo, bueno, outro día Cambiamos. xa fai, cando nos trouxo Estrela Ai, a bica. a unha bica, Sí. claro, eu son moi golosa, e todo o mundo, ai, que boa está, que boa está, estaba boísima, pero comina. É Que que mal estuven todo, E non toda, pouca. que mal estuven despois Pulse todo o no día. cellos. Eu digo, a lactosa aínda podería, non sei, levalo bastante ben. Pero o do gluten costaríame bastante, Pero podes comer casi Hacia todo, dentro. Sí, pero mira, a mí gustame moito o pan, cántame, todo. as empanadas, eu que sei, as masas de todo, que se gustame moitísimas as cousas, se mo quitan agora, costaríame. Bueno, Cambiamos. fago pan de lentella, pan de garbanzo. Eu creo que No, está bo, eu creo está que o bo. que máis me costaría Hacia sería dentro. ir a comer fora, porque para Tamén. poder comer fora sin que este contaminado por... No, cada día hai máis sitios onde Sí, pero bueno. teñen o menú. Seguimos a falar agora. Moi ben, para a clase de hoxe, só necesitamos a esteira, collémola e comezamos. Fun á farmacia, fixen un test de intolerancia alimenticia e deume intolerancia ao gluten, á lactosa, e a verdade é que me deron un taco así grande de folios aconsellándome que produtos podía comer máis, cales tiña que reducir, cales tiña prohibido comer, e a verdade é que me vai moi ben así. Unha vez que xa temos a esteira, imos comezar co quecemento, imos facer aí 30 segundiños de agachamento, ben, imos baixando. Dis que agora hai máis locais, non? Con adaptados. Sí, xa sei. Cada vez máis. Axeitado. Está O que ben. pasa que se vas ao supermercado e ves todo que é de dieta, digamos, sin gluten, eso é carísimo. Claro, é que iso que 8 magdalenas, 6 euros, Claro, vas. eso No, 4 magdalenas. É que non me parece xusto. Bastante ten a persoa que padece iso como para que vai ao supermercado e lle coste o triple. Pero iso é como todo, porque, por exemplo... Agora, seguimos. Perdón. Colocamos en crequenas e imos ao lado e ao outro. Seguimos Vale. falando.
Digo que eso é como todo, tú comprar algo procesado, pois 2 euros, pero queres coller eso mesmo sin eso, sin conservantes, sin colorantes, non Sí, sei que, pero xa 4 euros isto non é por gusto, sabes? É por Por necesidade. necesidade. E ademais ese pan tampouco é moi bo, porque durache tamén non sei canto tempo. Entón fago na casa, pois eso, busco má vida e fago outras cousas. É como un pouco mellor. Vale, moi ben. Agora xa rematamos o quecemento na esteira. Colocamos aí deste xeito un poquinho máis adiantadas da altura dos ombreiros, levamos o cu cara atrás e a pelve cara adiante. É como o que diste, é como isto das laranxas ecolóxicas e todo iso. Eso xa é un pouco xa o gusto do consumidor, non? Pero o tema de sen gluten, tal e cual, eu sei no porque miña irmán estuvo unha temporada facendo as probas tamén por ser intolerante e queixábase dos prezos, claro, é normal. É que é unha tortura. Xa está todo caro de por sí. Vale, moi ben. A mí o que máis me gustaba xogar así cando éramos moitos era o brilé. Tamén xogaba cos curmáns, xogábamos moito ao fútbol e tiñamos un balón todo esfarrapado e tamén unha pelota de gorila que daban, había as botas gorila, daban unha pelota así verde que non botaba, pero como che dera na cara mancaba. Veña, imos pasar á parte principal que está enfocada ao core e lumbar, sobre todo, e o que imos facer é o primeiro exercicio que son o roll-up, vale? Imos partir xa da base de que estamos aquí no chan e o que facemos é colocarnos de pé e volvemos a baixar utilizando as mans. Veña, imos facer 10 repeticións. Imos aló, camiñamos cas mans, subimos e baixamos. Isto son uns burpees. Gústame máis que os burpees. Pois eu prefiro burpees. Pois eu tamén, Quen non. diría? Estes vains a meternos. 5, xa vai a metade fora, Só van 5. Ainda. Sí, son 10 en total, E xa que xa acabábamos. 40 anos facendo roll-ups. Más 7. Ai, vi. Era mellor 30 segundos, Ai, 8. Ánimo, quedanos 2. 9. E imos ca última. Arriba. Este xa me costou. E 10. Moi ben. Para sorpresa, incluso miña, prefiro os burpees que non os roll-ups. Sí. Mil veces máis os burpees antes que os roll-ups, porque se fan eternos, tanto subir, baixar 10 repeticións. É mellor 30 segundos. Veña, agora imos traballar en isométrico en cuadrupedia e pasar a posición de pirámide. Outro de dos teus acordo? favoritos. Seguimos traballando a zona do ombreiro, a parte de core, así que, veña, colocámonos en posición de cuadrupedia, mans separadas a anchura dos ombreiros, xeonllos separados a anchura das cadeiras, imos facer aí 10 repeticións, collemos e elevamos xeonllos e aquí partimos ata pirámide. 2, 3, acerco os talóns ao chan, 4 e apunto co cuiño cara arriba, 5, 6, estira as pernas ancho, 7, Xa non dan máis, 8, 9 e 10. Veña, relaxamos atrás os segundiños. Xa activamos o corpiño e xa se nota aí a enerxía. Veña. A pirámide, moita melloría non, cero melloría. E ese exercicio, pois aí sigue, e seguirá hasta que acabemos pulso adictivo. Agora o que imos facer é deitarnos boca abaixo, focalizamos aí na zona lumbar, estiro os brazos cara adiante, xunto os pés, activo glúteos
E aquí vou facer a brazada 10 veces, vale? Despegando o peito e levando os brazos cara atrás. Collemos aire e exhalo. Sen separar os pés, Pés xuntos. Glúteos activos. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Descanso diante. Imos ben? Sí. Estamos pa outra? Estamos. Veña, así me gusta, con boa atitude. Xuntamos pernas, apretamos aí o cuiño, collemos aire e exhalo. A última. Vale, descanso. Ben, as clases están levando moi ben. Cada vez síntome mellor. Veña, agora imos facer aí o nadador. Estiramos os brazos, xa sabemos como é subir brazo e perna contraria, vale? Facemos 10 en total. Con cada brazo collemos aire e subimos. Última con cada brazo. Vale, descansamos aí uns segundiños. E bueno, ao final mercastes algo ou só fuese a pasear? Así, dicen, carai. Saudaches as caixeiras, fues dar un paseo e volveste, non? Non, pero, home, é que hasta que lle quiten a coda ao pan non tardas tanto tamén en quitarle a ti. Dentro de pouco danos a comida. Ale. Home, danos a froita en plástico e cortada en daditos. Jesús, E as patatas cocidas xa cocidas. por Deus. Sí. As patacas cocidas. Imos aló, comezamos. Claro, cocidas. É que así degenera a especie. Ai, Sabes que decía un pediatra? Que dicía? Que agora o desenrolo dos nenos e das nenas cada vez é antes porque a alimentación ven con moi hormonada e con moita cousa. pois espera que entro de Mercasur. Última con cada brazo. Non vai lucir o pelo. O que? Vale. Recollemos atrás, relaxamos atrás un pouquinho a zona lumbar. Hai tantas clases de pan, tantas clases de galletas, tantas clases de todo, yogures para arriba, para baixo, de sabores que non sei que son. E gústame velo, pero vou o tradicional, que é o que me gusta. Pan, e o viño, que non bebo viño, pero é unha forma de expresarse. Agora, imos estar en posición de táboa, cos brazos estirados. O que imos facer é tocar 10 veces a man no ombreiro contrario, de acordo? Veña, posición de táboa, estiro pernas, estiro o corpo, collemos aire e imos aló. Toco e toco, así. Última con cada man. Vale, xonllos o chan e relaxamos atrás. O sea, aquí imos morrer, non, Estrella? Home, eu deixo por último día, pero... Hoxe non se nos pon ben. Home, non. Hoxe non me cadra ben. Moi ben, imos cara adiante. En mesma posición, mesmo exercicio. Outra vez, 10 repeticións con cada brazo, collemos aire e comezamos. Última. Vale, relaxamos atrás. E ímonos deitar agora boca arriba. Vamos facer un traballo aí de abdomen. Imos pegar ben a zona lumbar no chan porque imos facer as tesoiras
de forma horizontal. Estiramos as pernas, pego a zona lumbar no chan e aquí comezamos a cruzar arriba e abaixo. Imos facer 10 en total. Vai te sair unha perna, Eu escoito o ruido das miñas cadeiras. Traca, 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 traca. que soa moitísimo. Ben, quedanos dúas máis. Afloxouse un Última. tornillo. Vale. Aflexouse o tornillo. Teño que meter 3 en 1 aí, ó. Debe ter algo na cadeira que lle toca con outro algo e fai crac, crac, crac. Como eu nos pulsos, que tamén fan cras, cras, cras. Veña, agora, de novo, imos repetir, abrimos e cruzamos. Zona lumbar ben apoyada. Envío cara adentro. Última a cada lado. Vale, recollemos. Como imos? Moi ben. Ben, verdad? Así me gusta. Boa atitude. Agora vai nos tocar facer as tesoiras, pero en vertical. Así que colocámonos. De novo, zona lumbar ben apoyada. E aí, imos arriba e abaixo. E última. Vale, recollo. E vos soledes mercar sempre no mismo súper? Ou sodes dos que vai aí as ofertas? Eu sempre no mesmo, as mesmas Veamos. cousas. Eu igual, A miña compra sempre é prácticamente igual. No mesmo súper é prácticamente igual. É raro que varíe algo, Eu vou a 3 súperes. A 3, ai non. Sí. Eu vou a un ou 2. Non sempre que fago a compra, pero Veña, imos aló. Última. Vale, moi ben, relaxamos. Eu odio ir ao súper. Eu podo tardar, se non hai cola na caixa, podo tardar 0, en facer a compra. Porque xa vou ao tiro fixo, sempre vou ao mesmo sitio, máis ou menos sempre consumo o mesmo, que odio. Entón sempre traio cantidade para non ter que ir todos os días. Si non me gusta, non me gusta. Que iso tamén é outra cosa. Eu facía antes a compra nun supermercado, fíxena noutro unha vez, notei a diferencia dos prezos e fun para ese. E depois fun outra vez a outro e notei tamén baixada. Entón sempre merco no máis barato, obviamente. Pero o mesmo produto, claro. Sí, o mesmo produto, prácticamente o mesmo. E as marcas blancas. Veña, agora vou estirar unha perna, flexionar a outra. Estiro os brazos cara atrás. Collemos aire e o que facemos é flexionar o tronco cara adiante a vez que elevamos a perna, vale? A que está estirada. Collemos aire e subimos. Que pasou, non? Deu ataque. peidos de lombo teño. Estrella, non era así, O qué? No. Non os quitaches. Cambiamos agora de perna, estiro os brazos cara atrás, unha perna flexionada, outra estirada, collemos aire e agora a perna que levamos é este exercicio. Así. Aí despisteume un pouco, estaba pensando no paso en conda. Foi chero. 9 e 10. Moi ben, golpeamos aí o abdome, damos unha pequena masaxe, movemos a cabeciña cara aos lados.
Sí, aí nese exercicio de abdominais puxeme lembrei-me do tour de onte do super. O bom do caso é que costoume máis facelo os que fixen equivocadamente que os que tiña que facer. Por eso non foi tan desacertado o erro, Moi ben, o seguinte exercicio, imos colocar os pés cerca dos glúteos, separados a anchura das cadeiras, estiro brazos, miro cara ao umbigo e vou ao ladiño e outro tocando os nocellos. Última a cada lado. Vale. Ya estamos rematando, estamos traballando moi ben, Estamos listos para outra? Estamos. Veña. Zona lumbar ben apoiada, miramos cara ao umbigo, estiro brazos e imos ao ladiño e a outro. Última. Vale. Relaxamos. Imos pasar en breve xa ao último exercicio. Agora, seguimos traballando a zona dos oblicuos, máis detrás, na cabeza, pernas flexionadas. O que vou facer é levar o cóbado ao xoño contrario, estiro outra perna, vale? En total de 5 a cada lado. Collo aire, exhalo. Intercambio de unha e outra. Última a cada lado. Vale. Quédanos unha serie. Veña, estamos. Estamos. Subimos, pernas flexionadas, imos aló. Última a cada lado. Vale, moi ben. Estiramos brazos, estiramos pernas. Aguantamos aí uns segundiños. Como sempre, xeonllo dereito, cara ao lado esquerdo, brazo dereito estirado. Pois unha clase máis fora, Sí. Cambiamos. E xa van, non sei, 150 e algo clases que levamos, Raquel non tantas, que comezou aí máis ou menos cara metade cara final. Pero os demais xa non notades desde a primeira clase agora un avance. Home, Sí. Moi ben, despaciño ímonos colocar de pé. Arriba esos brazos, a un ladiño. Cara a outro. Ao centro, doblamos na cintura. Xunto máis a un lado. Cara a outro. Cara ao centro, despaciño cara arriba. Acercamos o brazo hacia nós. Cambiamos. Moi ben, fantástico traballo xentiña, moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edio, vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, sí, señor. 1, 2, 3, 4. Así.